El PP ha optado por la portavoz del Grupo Municipal, Ana Méndez, para conducir al partido en esta nueva singladura, con la esperanza puesta en conseguir situarse como el partido más votado en las próximas elecciones municipales. É unha persoa de máximo consenso, que representa, eu creo que todas as sensibilidades que pode ter este partido, e que é unha persona profundamente traballadora, organizada, que planifica moi ben e que ademais cree nun equipo, e con ela de cabeza vamos a construir realmente o que esta cidade necesita. Vamos a construir unha candidatura perfectamente reconocible en cada un dos ámbitos fundamentales da mesma, con persoas que sean perfectamente reconocibles, persoas do mundo da cultura, persoas do mundo da empresa, persoas do mundo das infraestructuras, do mundo do deporte, que perfectamente sexamos capaces de identificar como persoas importantes nesas áreas, e que sexan que nos den, ademais da proposta, nos den a seguridade de que esas propostas que vamos a facer do Partido Popular se van a poder executar. Eu asumo esta responsabilidade con moita humildade, pero tamén coa certeza de que Ourense precisa un cambio. Temos que deixar xa de lado as excusas por resultados, temos que deixar xa de lado esta improvisación na que está este Concello para facer un proxecto, unha planificación, e temos que esquecernos xa de todo este espectáculo e facer un traballar que é o que nos piden os cidadáns e os veciños e as veciñas de Ourense.